Un informe sobre lo que lleva Vacaciones al sur, todos. Muy bien, para hacer el camino. El 5% dos centros educativos sostidos con fondos públicos en Galicia. Consellería de Economía, un acordo ademais dos primeiros 100 días de goberno, que era iniciar os pasos para que xa a partir do mes de setembro este en vigor a medida de facilitar nos polígonos dos que sea a titularidade da Xunta de Galicia, polígonos promovidos por Sestur, facilitar o acceso a solo industrial a custo cero durante os primeiros 8 anos ás empresas que se queiran instalar nestes polígonos. Isto é a culminación de medidas anteriores ventaxosas que había e bonificacións en vigor ahora mismo para as empresas que opten por mercar parcelas en determinados polígonos industriais, rebaixas importantes no precio de compra. Tamén está o réxime pioneiro no seu momento en Galicia o dereito de superficie, polo que unha empresa pode estar ata 30 anos pagando un pequeno canon por ocupación de terreno en un polígono industrial, e damos este paso, xa digo, compromiso dos 100 primeiros días, para que nos polígonos titularidade de Sestur se poida acceder á propiedade sin ter que pagar nada entre os primeiros 8 anos. Os obxectivos son claros: atraer novos investimentos en sectores industriais estratégicos, por lo tanto son os que terán prioridade, mellorar a competitividade do tecido productivo galego. Ás veces o custo de acceder ao chan é un custo, unha decisión importante de moitas empresas, e tamén, lóxicamente, xerar emprego de calidade, xerar emprego industrial en Galicia.